Ola, na clase de hoxe imos conxugar o verbo partir, que nos serve de modelo para todos os verbos regulares da terceira conxugación rematada en ir. Así que empezamos. Hoxe imos conxugar o verbo regular partir, porén, antes, recordemos que é un verbo. Pois un verbo é unha palabra que indica unha acción, un proceso ou un sentimento. A moza baila breakdance. A palabra que indica a acción é baila e, polo tanto, baila é o verbo desta oración. E recordo como atopar o verbo na oración. É moi doado. Pregúntolle a persoa, animal ou cousa que fixo, que sinte, que fai, que ocorre. Por exemplo, a mestra quere moito ao seu gatiño. Que fai a mestra? Quere ao seu gatiño. Polo tanto, quere é o verbo desta oración. Despois deste breve recordatorio, imos empezar a conxugar o verbo regular partir. Moi importante, sen verbo non hai oración. Modo indicativo. Presente de indicativo. Eu parto, ti partes, el, ela parte, nos partimos, vos partides, eles, elas parten. Pretérito imperfecto de indicativo. Eu partía, ti partías, el, ela partía, nos partíamos, vos partíades, eles, elas partían. Pretérito perfecto de indicativo. Eu partín, ti partiches, el, ela partiu, nos partimos, vos partistes, eles, elas partiron. Pretérito pluscuamperfecto de indicativo. Eu partira, ti partiras, el, ela partira, nos partiramos, vos partirades, eles, elas partiran. Futuro de indicativo. Eu partirei, ti partirás, el, ela partirá, nos partiremos, vos partiredes, eles, elas partirán. Futuro condicional de indicativo. Eu partiría, ti partirías, el, ela partiría, nos partiríamos, vos partiríades, eles, elas partirían. Modo subxuntivo. Presente de subxuntivo. Eu parta, ti partas, el, ela parta, nos partamos, vos partades, eles, elas partan. Pretérito imperfecto de subxuntivo. Eu partise, ti partises, el, ela partise,
nos partísemos, vos partísedes, eles, elas partisen. Futuro de subxuntivo ou infinitivo conxugado. Eu partir, ti partires, el, ela partir, nos partirmos, vos partirdes, eles, elas partiren. Modo imperativo. Parte ti, partide vos. Formas nominais. Son 3 as formas nominais. Infinitivo, partir, serundio, partindo, participio, partido. Breve aclaración. Os tempos verbais en galego teñen dobre nome. Neste tutorial eu uso os que coinciden co español para así facilitar o estudo de ambos os dous idiomas. Pois ata aquí a clase de hoxe, na que conxugamos o verbo regular partir. E agora tócache. Escribe as seguintes formas verbais de partir. Segunda persoa do plural do presente de subxuntivo. Terceira persoa do singular do pretérito imperfecto de subxuntivo. E por último, a primeira persoa do singular do pretérito perfecto de indicativo. Xa o sabes? Pois vexamos a solución. A segunda persoa do plural do presente de subxuntivo é partades. A terceira persoa do singular do pretérito imperfecto de subxuntivo é partise. E a primeira persoa do singular do pretérito perfecto de indicativo é partín. Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.